Imos a falar da lei máis importante de España, a Constitución Española. Foi aprobada en 1978. Vamos interpretar o patiño feliz. Unha señora Pata tiña moitos patiños. Despois unha galiña puxolle un ovo ali no niño da pata. Entonces, despois, cando os patiños naceran, a nai veu todos e como veu o pato que puxara a galiña, entonces non lle gustaba como era e a mamá mandaba aos patiños que eran os seus fillos detrás dela. Entonces o patiño segueu e a mamá dicíalle: fora, fora, que ti non eres o meu fillo. Marchou en busca de vida e despois o patiño seguiu ali e había unha casa dunha señora que tiña 3 fillas e logo o patiño, as nenas dixeronlle a mamá: mamá, podemos quedarnos con este patiño? E a mamá contestoulle que sí, pero a nai, como ela lle gustaba moito a carne de pato, ela quería cocelo, por eso lle dixo que sí, senón decíalle que non. As nenas gustaballe moito xogar cos patiños e veron a nai que quería meter na pata ao patiño, dixeronlle: non, e entonces díxolle a nai: que queredes? Tedes que elegir moi ben, ou que teño que cociñar o patiño ou senón tedes que deixalo ir fora. Entonces as nenas decidiron que deixalo ir en busca de vida. Entonces o patiño correu onde as súas mamás e despois cando a súa mamá o veu, transformáranse en un cisne. Colorín colorado, este conto está acabado. Por razón de religión, de color da pel, de opinión. Se o pequeño Pío tuvera a Constitución, tendría a oportunidade de ter amigos e que non se riran dele. Vamos a contar os 3 porquiños. E fixeron unha casa de palla, outro de madeira e outro de ladrillos e pedra. Que lle deixara pasar, e non lle deixou, entón deu unha jugada, pero a casiña quedou de pé, e despois deu unha jugada un pouco máis fuerte e caeu a casiña con luz e a molla, pero tiña un caldeiro con agua moi quente, entonces cayó pola chimenea e queimou o cu e só le disparaba. E saliu correndo. Este conto está revelado. As persoas, os seres humanos, temos dereito a unha vivenda digna donde podemos vivir. E isto está recollido no artículo 47. Había uns nenos que eran pobres e un día o pai levou a Hansel e Gretel ao bosque e deixaron a Hansel e Gretel solo no bosque. E despois quedaron aí muchos días solos e encontraron unha casa de chocolate e foron a dentro e comeron o chocolate e as frutas que había e foron para dentro e había unha bruxa. A bruxa
dixo que comeran todo aqueles que querían. Comeron todo. Despois se levounos á cama e despois, cando pasou unha noite, pola mañá estaban nunha xaula. Entón, despois, a bruxa quería comer, colleu a Gretel, entonces quería meter no lume. Entonces Gretel puxo para un lado, e Hansel foi por detrás e empuxou a bruxa para o lume. E morreu a bruxa. Colorín coloraste con todo. Está rematante. Todas as persoas temos dereito a unha familia e a unha infancia digna. A bruxiña vermella dixolle que tiña que ir á casa da abuelita e foi polo bosque e logo marchou a casa da abuelita e había un lobo que lle dixo que fora por un camiño que era o máis largo e chegou o lobo, puxose dentro da cama, pero a abuelita tuvo que ir para dentro do armario. E logo o lobo disfrazouse e preguntoulle Caperucita Roja: que ollos máis grandes tes? Dixo o lobo feroz: é para verte mellor. E logo dixo de Caperucita: pero que dentes máis grandes tes? É para comerte mellor. E o lobo marchou correndo a casa e dixo a fome da abuelita e meterse na cabeza. Todas as persoas temos dereito a unha educación. Sabedes que nenos e nenas no mundo non van á escola? Porque non teñen cartos. Teñen a escola a kilómetros. Isto é o que lle pasaba a Caperucita Vermella. Tiñalle que nunca iba á escola, tiñalle que levar a cesta de comida á súa avoa. Pero, según a nosa Constitución, todas as persoas teñen dereito a unha educación para formarse. Concretamente no artigo 27 que todas as persoas temos dereito a unha educación.